Canta o cuco, canta o cuco. Canta o cuco, canta o cuco, na rabela do arado. E mentres o cuco canta, a raposa dalle o rabo. O nome de Silveiras do Támega, que igual a veces esquecémonos de como saíu, e foi precisamente cando íbamos a ir a Toro a tocar por primeira vez, foi, pois eso, chuvia de ideas, choiva de ideas. Como podemos ser? Ta, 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 ta. Bueno, non me recordo os nombres todos que se propuxeron, pero dixemos: "Nós que facemos nas festas? Somos como unhas silvas. Somos silvas, enganchamos en calquer festa, falando con moita xente, tal". E así pouquiño a pouco dixemos: "Ostras, pois silvas, silvas do Támega". Non, pois silvas do Támega non, mellor queda Silveiras do Támega. E realmente, eu non sei se agora vos dades conta que foi así un pouquiño a cousa, de aí foi a orixe do nome da agrupación, e ademais temos tamén que nomear que temos os descendentes, as cativas, que teñen o grupo anexo, que xa casi son independientes, independientes, que só eran as ortiguiñas e creo que ahora xa queren ser ortigas porque eles sí que e elas van para longo. Por ver nenas guapas que bailaban ben, por velas bailar e perdémolo tren, perdémolo tren, perdémolo tren, por ver nenas guapas que bailaban ben. Son dúas cancións recollidas aquí en Laza que se cantaban, bueno, que cantaban os mozos, pois despois en festas e en romerías. A primeira canción, que un pouco é a temática sobre as vías do tren, aquí tiñamos as estacións de Cerdedelo, que moitos dos mozos collían para ir, sobre todo no tempo da mili, que viñan dos permisos e despois tiñan que coller o tren e íbanos despedir ás mozas, claro. E moitas veces nestes permisos que viñan, pois quedábanse sin poder coller o tren porque marchaban o tren sin eles, quedábanse a ver bailar as mozas. E a segunda canción é unha canción que si que está feita a propósito, é unha canción que se cantaba moito encima de Vila cando despois do entroido a xente tiña que marchar porque estaba fóra, entonces despedíanse un pouco do entroido e de deixar aquí a Laza tendo que ir para fóra. E o feito de que nos a cantemos sendo unha canción de despedida, pois é un pouco algo reivindicativo, non? Pois un pouco cantala para non esquecerse de toda esa emigración que houbo e evitar, sobre todo, pois que a canten os nosos fillos en 20 anos. Adiós, martes de entroido. Adiós, martes de entroido, sempre fuches un gandulo, que pra 6 días de festa, 7 semanas de ayuno. Si este é un sitio de paso que o vemos no futuro, pois eu creo que as miñas compañeiras concordarán comigo que ao final é un sitio que arraigamos aquí pola presenza da xente, polo compartir. Ao final moitas de nós non somos de Laza, arrexuntámonos aquí por diversos motivos e a verdade é que fixemos un grupo entre nós e pois eu polo menos estou a gusto e creo que moitas de nós tamén e vémolo como futuro. Creo que Laza ten unha terra especial que nos fai botar raíces a todas, que aunque moitas non poidan vivir aquí por as circunstancias laborais principalmente ou familiares, ben é verdad que poucos fines de semana fallan e acaban sempre aquí en Laza, en Concello, vaia. Eu creo que é a terra. Xa non ten ferriños, ferriños non ten, xa non ten ferriños, a vía do tren, a vía do tren, a vía do tren, xa non ten ferriños, ferriños non ten. Eu creo que a escena musical actualmente en Galicia está sendo espectacular, non? A cantidade de grupos, de xente nova creando grupos musicais dunha calidade brutal, que lle dan a todos os paus, cantan, bailan, tocan cualquier tipo de instrumento, as novas creacións inspiradas, pois, na nosa música tradicional, eu creo que estamos nun momento moi, moi bo e sobre todo captando a xente nova, que é o que precisa isto pois pa seguir vivo, non? Que non quede nun canto tradicional de xente que cantaba fai 70 anos, non? E ademais, pois, xera un sentimento de identidade, de pertenza, eu creo que moi importante e necesario. Na educación dos nenos, non? De dicirlle que aquí estamos nós e somos guais, non hai que irse a Melody. É así. E despois, sobre todo, é que mola falar galego, que mola cantar en galego, que non é unha lingua viva aínda, por moito que non nolo queiran deixar falar. Cada vez que deixo Laza, perdo a alma no Cerveiro. Cada vez que deixo Laza, perdo a alma no Cerveiro. Vaiseme Carapicota, vaiseme Carapicota, a poñelo peliqueiro. Vaiseme Carapicota, vaiseme Carapicota, a poñelo peliqueiro. Ao final a raíz, bueno, eu creo que ao final o botar raíces no rural e facer ver que é posible estes proxectos pois tan bonitos no rural, que é que se poden xuntar xente nova, porque somos xente nova, pa facer música, facer proxectos tan bonitos coma este, pois tamén ten que ver a raíz de asentarnos aquí en Laza e crear xuntas, sobre todo a música. Cando dou volta a buscala, non se me deixa chegar. Cando dou volta a buscala, non se me deixa chegar. Acanéame os chocos, ensíname a zamarra e quéreme zorregar. Acanéame os chocos, ensíname a zamarra e foxa carón do altar. Cando me deixes pra sempre, nesta vila iré bajar. Cando me deixes pra sempre, nesta vila iré bajar. Ya me vi tocar os chocos, ya me vi tocar os chocos, pra que eu poida descansar. Bueno, que dicía eu é que como un pouco rendir tributo a donde vimos para saber cara a onde queremos camiñar. Ter moi claro que era o que estaba aquí antes ca nós, o que nos deu a nosa raíz e o que nos vai a levar cara adiante e facer que perviva para sempre. Yarme vi tocar os chocos, yarme vi tocar os chocos, pra que eu poida descansar.